Gratitude e recoñecemento foron as verbas máis repetidas na homenaxe aos que procuraron 40 anos de democracia no Concello de Trabada. Unha democracia que supuxo un éxito extraordinario, xa que pouco ten que ver o noso pobo actual co de hai 40 anos e para iso pois a democracia foi decisiva. A alcaldesa socialista convocou os membros das 10 corporacións habidas dende 1979 ano das primeiras eleccións municipais democráticas. Sinto unha gran admiración por todos vós e quero darvos as gracias pola vosa dedicación e pola vosa entrega e tamén polo compromiso co noso pobo. Canda ela interviron o seu predecesor, José Manuel Llanes, rexedor do Partido Popular durante 24 anos, e o fillo de Celso Currás, alcalde independente na primeira legislatura en Trabada, xa falecido. Era unha corporación que eu recordo na que había o marxe das razonables diferencias ideolóxicas e un bo ambiente e entendemento. Se aparcaban xeralmente os posicionamentos ideolóxicos, os posicionamentos partidistas a favor realmente dunha mellora para o pobo. A Currás revelou no cargo Ramón Villapol, quen non puido asistir ao acto. Tras 8 anos de goberno, sucedeuno José Manuel Llanes. Permitidme un especial agradecemento aos membros dos gobernos que tiven a honra de presidir ao largo de 6 legislaturas, o sea, 24 anos en total, nos que atopei sempre ánimo, apoio e colaboración. Moitos deles hoxe están acompañándonos hoxe aquí. Foron 54 os concelleiros que formaron parte dos 10 gobernos municipais, 9 deles falecidos. Todo aquela tiña 20 anos, creo que foi un dos concelleiros máis xoven de España do Partido Socialista. Aquí en Trabada presentamos 3 candidaturas a independientes, a UCD e ao Partido Socialista. Eu creo que se chegaron 70-80% de participación foron moi alta. A preocupación sempre foi a mesma, non? Facer as cousas o mellor posible, conseguir as melloras que se puderan para o Concello, quizá agora, pois, máis, como che diría, máis democrático. E quizá tamén máis conciliadora. A primeira corporación municipal estivo formada por 11 edís. Hoxe son 9 debido ao descenso da poboación. Agora temos un gran reto por diante, que é o reto dos concellos rurales como este, en toda Galicia, en toda España, incluso en toda Europa, que é o demográfico. O remate do acto, concelleiros e familiares dos que xa non están recibiron un diploma e un agasallo en lembranza do seu labor a prol do seu pobo.